O alumnado da Náutico Pesqueira de Ribeira encamíñase a engrosar o relevo xeracional dun sector que ve no aire o seu futuro, a pesca. Nos últimos tempos son varias as problemáticas as que se enfronta a pesca en Galicia e na comarca. Unha das que máis preocupa é a falta de relevo xeracional. A Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira conta cada ano con alumnos que se forman en diferentes aspectos vencellados a este mundo. E hai estudantes que comenzan esta formación cun obxectivo embarcar e traballar no mar. Aquí eu vexo a xente moi entusiasmada. Eh? Os que veñen, eh, a verdade, veñen con ganas de navegar moitas veces e eh, ofrecen, hai empresas que os queren coller en prácticas empresas de terra. Hombre, aos de Ponte non hai moitas posibilidades, pero para os de máquina sí, hai empresas de terra que queren e non queren, queren ir ao mar, porque bueno, moitos porque teñen esa vocación, lles gustará o mar e aparte os soldos eh son mellores, o, lógico, tamén é máis sacrificado. Ainda que os armadores son os que de verdade ven no día a día se as escolas náuticas están a satisfacer as necesidades que ten o sector. Que hai certo problema con el? si somos conscientes delo, pero nos tampouco podemos vir a obligar a xente que se matricule. Nos llenamos plazas Eh, eh todos os anos, entón, bueno, no eu creo que as escolas de Galicia xeneran todo o que poden xenerar, porque claro hai un límite de alumnos non podemos ter máis de 22 a parte tampouco sería oportuno Xa con da formación, os alumnos realizan diferentes prácticas en simuladores e talleres, o que reduciría a calidade do ensino. Santa ya sinala que dentro do sector hai dificultades para que os profesionais poidan mellorar a súa formación para ascender compaxinando o co traballo. O problema é que eh, é difícil as veces, pois o que fan é ir ao paro eses dous anos, pero hai xente que non o pode permitir. E cale o problema que aquí unha enseñanza a distancia é complicada, e que aínda que o quixéramos facer, ao mellor unha parte se podería facer, porque é certo que ás veces nos barcos teñen tempo, o tempo de descanso, e, bueno, tampouco no barco teñen moitas alternativas, entón, nese sentido, terían un bon ambiente para estudiar. Pero o problema é que necesita moita práctica, claro, como fan prácticas de simulador, como fan prácticas de xaos de máquinas, imposible, porque teñen que ir a talleres, que recorda que a parte práctica na formación en talleres e simuladores é esencial na náutico pesqueira e sinala que a formación dual podería resolver este problema porque aí poden estar traballando, ganando algo, pero sí que é certo que eu penso que habería moita máis xente disposta a formarse, pero moita xente que xa está a traballar no mar, eh, claro, é complicadísimo. O longo do ano, a Escola Náutica Pesqueira realiza numerosos cursos de mariñeiro pescador. Formar, formamos a moitos. Agora, claro, non todos van a pesqueiros. Hai algúns que van pois a buques de investigación, outros pois é simplemente para bateas, para Pero si, sí, nos as veces decimos, pero bueno, xa debe de ter toda Galicia, porque aí, por exemplo, sí que temos, e bueno, aproveito para comentarlo que aí sí que temos enseñanza online as, as escolas de Galicia, todas as náutico-pesqueras que dependemos da Consellería de Pesca, que somos todas menos a laboral de Coruña, que depende de educación, temos cada trimestre un curso de mariñeiro ou mariñeira eh, pescador online. O que facilita que moitas persoas se sumen a facelo a distancia, xa que eso se teñen que presentar de forma presencial a proba de natación e o examen.